более leer los siguientes poemas. Decía un gran poeta zamorano, Claudio Rodríguez, que a poesía canes, para ser otro planeta conocido. Por lo menos. Pero bueno, recordaré que escase no es posible. O primero poema chamase Dime o que lees. Dime o que lees. Por que razón o vento non sabe como antes e as últimas promesas dilúen o seu olor e as distancias foron perdendo melancolía? Por que obturaron grutas os meus sonhos corsarios e os remos esvaíron o seu abre compás? Por que será que a carne só son os intersticios que minten a vellez para calmar a dor? Por que será que non fica no corpo o rastro discernible dunha dilatación? Por que motivo un día de repente eses ollos me preguntan quen son e outro non responden? Por que se esquece o nome? Por que naufraga a voz nos aquillóns remotos da fumarenta orixe? E por que tanto norte inatinxible? Dime, quen quera que tú fores, quen quera que pasares por aquí, dime o que lees neste areal nevado e nos negros despoxos do que foi. Dime o que din as algas atestadas de pulgas en seca exhalación. Dime por que este salvo es lamiado, por que razón morrer xa non me sabe igual. Non sei se non sería ese nevoeiro que sempre mundo miedo que me inspirou este poema, pero non daba que ver, non, pero ese porqué, non sei un corpo así, un rei sin dedo, que fixen esa cosa. Pero non é este, agora que non sei que tal, aunque, bueno, non estaría mal, pero é que te fei xa sigo con el de o nevoeiro ese mundo miedo. Que non se trata de otro mundo miedo, sino que me inspirou esa historia. E bueno, era máis que este. Oye, oye. Foi tempo de esplendor. Agora pende o nevoeiro. O ar evaporado que bate contra as serras, que sobe e arrefría e cega o que era cor. Cega tempo e distancia, cega futuro en densa sufocación, mas tamén o que foi liberal e magnánimo e nos viu xigantes e nos viu. Así rematan as longas batallas que se falan os corpos mutilados entre as espiras fumegantes do vasto desconsolo. Así repousan as epopeas fabuladas por profetas escuros de extrema resonancia e os rinchos agudos e as espadas penetrando. Así, roídos pola escuma alargadas, agonizan os caseríos onde o tempo foi preso os ocultos na ferruxe do apeiro, na asombrada cinza das súas almas vagabundas. Como esta pel sen gume que nos oculta do que somos, baixo a que autobutiñamos procurando a saída cara a corporeidade real do desexo e dos seus tristes pétalos, esta tarde de agosto
sepultada nos rostros seculares da fumaza que imprevisiblemente a idade exhala e logo brilla na disipación. Años, porén, que non acaban máis. Neboeiros que sangran, meditabundos, que avanzan e que logo nos atrapan e deveñen catástrofe. Hainos dunha firmeza errante que non retira os ollos dos nosos, nin desiste do seu abrazo azul, nin de perder cabalos no seu ermo, nin de burlar os faros que só iluminan fume. Con o seu tempo é unha nación en neboada. Paus de cego con dirección suicida, boca de artesa, bafo no cristal onde os labios gravaron o fragor do seu amargo cráter. Limitada a se observar permanente reflexo no seu espello esvaecido, a escoitar o reinxer do gris nun incenso oscilante, a adivinar como un rumor de osos no feito da erva. Con o seu tempo xa non é visible. É un monte comunal atribulado de hélices. As nosas almas seguen sendo opacas. A nosa historia o eco dun extraviado trote noturno. O seguinte poema chamase O Espantalio. O Guantalio, en francés, porque unha vez en Suiza, en unha aldea, vi que había un museo de espantalio. Museo de espantalio. Entón, inspirou-me este poema, pero en figurei que o espantalio deixaba de ser espantalio, de estar no seu sitio, e marchaba por aí. Dando unha volta. Foron caindo as silvas fulminadas por un ardor de discos faiscantes, e arrincadas as edras, e a broza seca e pálida xace acamada sobre o chao voraz. Eu no medio, espantallo no medio, afuxentando nubes mortas, eu con xesto de crucificado, exposto a tanta burla e a todo o que me ignora, irrisorios farrapos, muda e fixe, sen pulpa, escarnecido polos nervos. E despois, nun avión, sentado e apertando a miña alma a punto de despegue, cercado polo infierno. Ou na rúa, sorrindose máis esto que o do medo ao defunto, sen máis corpo que o do faro oscilante no dormitorio, íncubo de sexo erguido nunha morte súbita, se a morte me buscase, tivese algo a ver comigo, fose consanguínea do meu aleiro, da miña nada esencial, da inconsciencia onde ainda persigo e queimo os meus farrapos. Mas, maiormente, insulso peregrino, no que ninguén repara camiñando entre pertinucentes castiñeiros e a lama atormentada por cascos fuxitivos. Eu, eivado bocexo, eu, sacudido por fulgores de caímbras secretas, invisível a todo que pousando se demora na miña sórdida amizade, no meu abrazo sen aperta, e do que confiado se achega sen saber que fun espanto nun tempo de colleitas, que fun terra e topónimo antes de enxordecer. Eu, no medio dos que se comunican co efémero con un estorbo álxido, eu,
lavado por séculos, nacido a contraluz, inconsciente desterro, susto frío, silencioso rumor, paralizado. Fun abolido por alguén do meu cándido oficio, mas non desmantelado. Agora durmo con outros como a min neste alegre museo e son a peza tal vez máis celebrada e nos meus longos soños pousan folerpas de bellez e amor. As poderosas garras. Descubrir a semente que vive por acaso parecido das aves. Seguirar o aroma xenital do centro. A impaciencia do xabarín. A vergoña do corzo en extravío. Penetrar nunha auga adusta, rancorosa. Mas que aos poucos se torna hospitalaria. Regresar ás xunqueiras esvaídas en longa comitiva de agonetas. Sentir a presa dun polvo cordial, a rozadura dalgún ser extinto ou confinado. Ir de novo entre amorosos e conversas de xente amiga non sempre lembrada. Ir aos outos do sol, vestir as candeas negras de agosto, sorber as feridas dos troncos ou as follas que flaxerou o fungo, ir ao que se munxe para a fartura, ao que se espreme de inocencia, o amor do que ficou amarrado a unha chama que non arde, sería un ben, mas este corazón só abre as súas pálpebras para se manter asexante na noite, para latexar conforme ao que a noite lle inmola. E como se non houvese máis erva no mundo, anhela, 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 e nunca sabe cando as poderosas garras han deixar de apertar. O Miño nace, parece ser agora últimamente, no Pedregal de Iriña. O Pedregal de Iriña é un lugar maravilloso, fantástico, maravilloso, precioso, porque o Pedregal é unha morena, que se chama, unha morena, que se chama morena, de cultivo glacial, que é unhas pedras, e debaixo, hoxe, a agua, é moi bonito. Di a tradición que foron os demos os que tiraron as pedras. As pedras colleron os demos e empezaron a federar a luz. Que son de... Entón, empezaron a federar a luz e esas pedras que quedaron aí. Son as pedras. Que se había tradición. Bueno, non sei se iso é verdad, pero eu que escribí este poema porque o que me preocupa é que en torno hai un montón de vento calento ali, en torno do país fastidiado xa. Ben, o poema chamase Coloquio no Pedregal. Ante un ermo de asedio eucaliptante, que fecundas as pedras. Hoxe subín para abrazarte e darte nun gran desequilibrio, afagando sorrisos neste avance do óxido outonal. Revoltar a morena de séculos exánimes, onde a loucura
dos seus ollos brinca con cruel inocencia. Hoxe escoitei de Irinia o borboriño. De novo aquí, señor, como vos vai a caza? Eu sigo igual, mas temo que ese avance me beba todo e sofrique nas pernas. Que non vi os veados, e como vai haber veados se mantenza? Que non anda mi balma pola vida, e que mes pode andar despois de tanta diáspora? Ben sabedes que as pedras hai, estas pedras foron derramadas por un fato de demos espantados ao se disporen a lanzalas contra perpetua lux. Mas eu fiquei debaixo, infectado de ausencia e desvarío, durante moitos anos esquecido da cruel ignorancia dos humanos. E así é todo, tal vez, me chegue un tempo no que asista do cimo, deteriore, acabe de roer o que me cobre e me libre do mito e dos seus males, mesmo de vos, Señor. E xa non houve tempo para deter o inverno que arrollaba indefectiblemente daquel roto por mí. Celso Mourado faloume un día de un tremendo caso que houve no Alto do Acebo, no que 16 integrantes da CNT durante a guerra foron asesinados impunemente no Alto do Acebo, precisamente, por falangistas. Por este motivo, un deles que mandaba a este grupo era o comandante Moreno, que era da Coruña. Comandante Moreno, que volvía de militar en Asturias, foi preso e tremendamente torturado hasta a morte, aparte de as outras cousas. Con este motivo foi brotando, diríamos, entre o povo, un povo amedrontado, pois porque o comandante Moreno foi exposto nunha, e no Alto do Acebo anda quedan dúas, unha cantina onde foi o caso, e non hai outra porque foren dúas cantinas e outra está en ruínas. Pronto foi brotando, digo, un canto popular que fai alusión a este caso. O este canto está escrito, foi escrito en castelán e en asturiano. E en asturiano, porque esa zona é zona xa de Indeira con Asturias. Non hai exemplo en galego. Eu puxo aquí a unha cousa, carreguei algo na miña peleita, simplemente popular. Chamos o poema en memoria. Outubro do 37. No frío alto do Acebo sucumbiron 16 e o comandante Moreno. Hai lugares nos que a memoria fende, nos que de tempo en tempo debe ser reparada para que o diaño nunca máis cultive a cancerosa flor do esquecemento. Lugares onde a xistra non permite ouvir o troubeleo dos disparos nin o xerido dos feridos. Lugares de ira baixo terra se envolven osos, farrapos, restos e máis restos, e un anónimo canto. Libertarios eran todos, e por unha celonía sen tempo para fuxir
alí deixaron a vida. Hai montes roturados pola dor, vetusta repentina, en unha encrucillada cantinas que reviven con estigmas de tormento, con cuspe de ameaza, onde dan de beber a fel do que ocorreu e as pegadas do corazón de que non esquece. As pegadas de lobos que acudiron a elas ouveando e matando disfrazados de humanos. As pegadas que o medo foi borrando despois mentres manaba o canto. Con dos tiros nel cuerpo, allí, de mala manera, muchos martirios que han hecho en la misma carretera. Hay vilas donde no se ponga noite, por muy altas que estean, que precisan de luz y de un amor reconcentrado en dádivas constantes de belleza, de un reparo apremiante, con que expulsar o tempo en que foron submarinas, para que ninguén usase deter as hemorraxes, os camiños, os muros, las cubetas, e que agardan a volta de que entón fuxir do terror e da fame levando nos ouvidos o eco daquel canto. Falanxes da Fonsagrada nun vais poder del céu, porque allí está de porteiro el comandante Bueno. Hay un problema cuando se ve a Brasil, que hay que aclimatarse. Y es bastante fastidiado. Yo recuerdo una vez que, que había allí unos apartamentos, había un árbol, rarísimo, porque es la primera vez que veo un árbol en la cual brotan algunas follas, pero algunas follas de tronco, tremendas, que parecían celdas, también, parecían celdas. Unhas árboles tremendas. Claro, é que se chaman os cillos, non? Os cillos, non chaman os cillos, as ramas que llevan as trocas das árboles, chaman os cillos. Pero, neste caso, eran rarísimas, porque tenían celdas. Era moi raro. Entón, un pouco pensei tamén que a árbora que era estaba aclimatando, así como digo. Non sei o que acontece. Teño medo de mí. Ya no avanzo como antes, los pies ya no aguantan este show. No me ha pesado solo lo que me impide amar, mas este ar pesado, hostil, difícil de respirar. Como puedo, en autumno, todo bien. Busco en el mar errante, brazadas de otra edad, al fardo gozo de salud, a su idade feliz do nadador. No acabe aquí o tempo, no comece a exclamar. A escondir, se pudesse lembrar o ano que talvez não tenha o mesmo, mas não, não sou capaz. O ano em que anotar o mesmo me sentia quase feliz. Pudesse botar a andar entre os bandos amigos do teu ardor, cidade esburacada, por onde avanço aos tradições. Quem me dera lembrar? Mas até aqui chegou a desmemória e não posso lembrar. Apenas ver na noite un pé de árvore cuyo nome non sei, que ten pequenas follas na copa, mas no tronco outros moito máis grandes, con fetos, nunca vi nada igual. Nada há comparável a este desasossego de árvore suspirando nas trevas e de día afogada de calor. Non sei que lle acontece a ese corpo alentando, mas non parece doente, e si a milagrosa epifanía de quem deseja comunicar a sua vida com os filhos mais altos que acertou a engendrar. E na manhã eu observo. Só os filhos? Ou talvez são os pais? Não serão os avós? Brotam já vós, outro, e não posso saber a sua cor. Brotam a vós reverdecidas de um vulgar elegância. A vós? Ou bisavós. Brotam as bisavós exuberantes, são as mais grandes, as de maior brilho.
O tronco é uma floresta familiar, de uma ternura estranha. Mas nada tem estranho que, como eu, quando saiba o que acontece, ele custe morir e adormecer de noite a esta água que, sufocada da família, procura aclimatar-se e melhorar, no concreto, dos prédios. E aqui abandono o verso e com ele o cansaço de ser árvore estéril contra a luz e a leve aragem a que às vezes acordo. E já vou indo o tronco aos tropeções. É un poema que tamén brasileiro vai de un rapaz que estaba ali no dormía sempre no chao. Eu vivía nunha rúa que pasa un canal, un canal, canal que si, por exemplo, certo, pasa por ali, e o rapaz dormía por ali. Pero esos rapaces de ali, os garotos brasileiros, están dormindo no chao porque as noites son de moito traballo. E o poema chamase Malandro do Canal. Oio nele que parece que dorme na beira do canal. Oio nele o rapaz que parece que alguén abandonou sobre as mangueiras. Oio no desnutrido, oio no despido, no que finge que non te ve, no deitado na rúa. Ele só está cansado e precisa de ar, mesmo que seja fétido, mesmo que seja dunha foz de esgoto. Este ar que agradecen as mangueiras. Cansado, pois ele está cansado de cazar toda a noite como un felino, de dar fillas rasteiras a vellos e mulleres, de roubalos no xao. E agora pasa un rato sen temor, pertinho do seu corpo. Un gato como un gato, grande, espectacular. Ele está distraído, soña con as rasteiras e coas mangas que un día apañará e venderá cando estejan maduras. Ollo nele, ollo que non te derrube sen perceberes ese rapaz que parece que soña. Que non vou explicar, porque é tan alucinante, non vou explicar, que é que responda. Chámase O pranto da muller policía. O pranto da muller policía. Ya noite, engolindo o soluzo, unha linda muller entrou no ónibus e agora fala o soluzo. Oh, gente, sou um policial, acabo de ser vítima de um assalto. Silêncio. Falam vocês com cólera de pessoa indefesa, como todos nesta cidade estão desvalidos. Nada faz o governo da polícia pouco cabe esperar, desarmada, sem pessoa que chegue, mesmo sem gasolina. Mais silêncio. Eu não aguento mais. Abandono a cidade, esta cidade que é minha. Eu não aguento mais. Vou embora, desisto e me perdoe que fale assim, mas estou encrespada, farta de tanta impunidade. O
como toda a miña familia, como toda a persoa que pasou por este trance, e se sabe que fez, como vosés, porque tamén estaban indefesos. En un día cualquiera poden ser tamén víctimas. Desculpen, mas estou alterada. Pare aquí. O motorista para. A muller salta. O silencio é total. O seguinte poema está dedicado a un gran cantante de reggae baiano, que se chama Lasso Matuidi. Se alguna vez corriste la calzada, percorreren as ruas do redor e acharen un local de nome Pedro Arcanxo e ouviren unha voz que desde dentro clama Bahía. Esa voz é a de Lasso. Entre aí, vestido está de branco, alto, encorpado, rostro de alegría, preciso no seu ritmo entrecortado, preciso no exalto, no seu potente brado que volta, Bahía, a que a xente responde con un eco asombrado, Bahía, gostoso irmão, infatigável rapto, lucidez e consciencia do seu ser e do seu verso, Lasso Matuidi. O último poema, xa de volta, depois de pasar a cuarentena e todo, chamase simplemente Ancestra. Ancestra, toda a tarde esperando a súa chegada, envolto no seu pó, nas súas cartas, que mostran os desvelos da viudez, unha existencia desasosegada. Agora, medianoite, son pasos. Virá de loito espeso, sen bagaxe, sen criado, do fondo do corredor, acaso dunha luz tenue e distante, de fría de copa, para me desexar felices ollos, como se soubese que detrás desa porta hai outra sombra, como ela esperando toda a tarde, envolta no seu pó, nas súas cartas, a inminente pregunta. E logo tú, para eu sosegado responder, e como vos aquí, pobre señora? Quería un último, porque es que me tengo un comía lo que aparece, pero vamos a ver, aquí aparece Foz, pero Foz non é Foz da Vila, exactamente, xe o Foz, o que é a Foz, o sea, a Foz, o más, porque eu, isto como escribir unha vez volvendo para nós, ¿no? Volvendo a casa de nós, ponen que escribir este pequeño. Retorno. Ella encorar nas túas augas, o Foz, camiño de casa. Catro cabalos pacen, veiga do manso, masma, na erva azul de abril. Xa sinto un escutío por voz, humor nos ollos piscos, maus cegas de resina, os barcos que se van
a Loiterra, cántico de cinza. Ei voltar, e xa vexo na miña pel o musgo, nos cabozos desertos. Ei me meter no rego, cubrireime o suco. Esta noite a Xavier, por acompañarnos a nós, a Pomba do Arco, porque a vosa asistencia a estes actos vai nos animar a continuar coa Festa da Palabra. Tamén quero invitar a todo o mundo a participar no seguinte acto, que será o 30 do mes que ven, onde vamos presentar o libro do irmán de Xavier, Antón Rodríguez Baixeres, que acaba de editar recentemente. Moitas gracias.